Maña nove e media da noite será a saída da primeira quedada nocturna, unha proba que todos están convidados a participar. A carreira non será moi exixente, o punto de saída na Praza do Cantón. Vais a facer un ensayo do que será a carreira, polo mesmo percorrido. Vamos ir todos no mesmo grupo, xa non vai haber distintas velocidades, que pense que mellor non pode vir porque vai ir un pouco lento, non hai ningún problema, porque isto é un simple entrenamento que vamos a ir todos no mesmo montón esperando por, por quen vai a máis lento. Eh, xa digo, xa iremos ás nove e media do cantón O remate A todos os presentes a Darse unha bebida e unha chocolatina Para repoñer eh, Nada máis, animar a todo o mundo En canto á carreira podemos anticipar Que xa hai preto de 200 inscritos Esta semana iremos informando De como avanza a prova